Bueno, eu creo que, bueno, dentro de que se podería abordar desde moitas perspectivas, eu creo que ahora mesmo hai tres ou catro cousas moi preocupantes, non? Por un lado, o nivel de empobrecemento xeneralizado como consecuencia pois de toda esta crisis que na que nos ten sumidos o capitalismo ahora mesmo e que, bueno, que se ve na precarización, na falta de postos de traballo, bueno, un ambiente como pues, moi complicado, moi difícil, non? Por outro lado, todo o que ten que ver cos servicios públicos é outra preocupación importante. Bueno, podemos falar da sanidade, podemos falar do ensino. Esta, a mí tamén me preocupa moitísimo esta lei que se está cocendo de enseñanza, que a mí, desde logo, recórdame a escola do franquismo na que eu fun, non? Cando che empezan a falar de reválidas, de, bueno, a situación do idioma, non sei, casi me volvo a 40 anos atrás e vexo un pouco que era a escola de, non? De cando eu era rapaza, non? Entonces, digamos que hai todo o que ten que ver tamén coa terra, hai un ataque moi forte, hai unha ocupación, nós pensamos, valoramos que hai unha ocupación da terra agraria e que, bueno, que nun momento, ahora mesmo está de auxe a minería, pero no seu día foron os encoros, os parques eólicos e, bueno, en definitiva, que dá un pouquinho a impresión que se están apropiando as multinacionais do país e que isto, xunto coa situación de precariedade, pois está dibuixando un panorama pois non así moi, moi alentador, non? Con unha perspectiva pois un pouco dura que se nos presenta, non? Bueno, o rural, a actividade agraria, os labregos e labregas non estamos alleos á situación de crisis que se vive no país, non? O empobrecemento dos labregos e labregas tamén é bastante importante. Levamos moitos anos con unhas fortes caídas nos precios dos produtos agrícolas ou, no mellor dos casos, con os precios que se manteñen ao mellor ao nivel de hai 20 ou 30 anos. Os costes de produción son cada vez máis elevados e iso fai que as rentas das familias labregas cada vez sexan menores, non? E iso, pois, bueno, métenos un pouquiño nunha situación de precarización. Cada vez traballamos máis para ter menos disponibilidade de renta, non? Por outro lado, todo o que comentaba antes tamén no xeral da privatización xa de servicios públicos ou de repagos, eso tamén, evidentemente, tamén influye, non? Por exemplo, cuestións tan básicas como os libros de texto para os rapaces e rapazas na educación no ensino obligatorio, pois vemos que, a pesar da moto que se nos está vendendo, que as rentas máis baixas que non teñen que pagar e tal, ao final acabas pagando, porque todo o que era aquel sistema de préstamo que funcionou
Na época do bipartito, hoxe atopámonos con un sistema totalmente diferente, donde pois, hai un apoio, pero ao final as familias temos que acabar pagando, por poñer un exemplo. Entón, claro, eso, xunto coa renta das explotacións cada vez máis baixa, pois, bueno, pois hai unha situación complicada, non? Por outro lado, tamén nesta mesma perspectiva, encontrámonos con situacións como o tema da terra que comentaba antes a nivel xeral. Hoxe é moi difícil para moita xente, aínda que se queira instalar, atopar terra e, bueno, a verdade, o panorama pois tampouco se presenta moi fácil. Por outro lado, estamos agora mesmo asistindo a un debate importante da reforma da política agraria europea, da política agraria común, donde, pois, unha vez máis, as perspectivas van por facer unha política agraria e alimentaria ao servicio das grandes compañías, das grandes corporacións transnacionais, en detrimento do que a agricultura labrega. Entón, bueno, pois, sobrevivir é difícil. E se a eso lle sumamos unha situación que está provocando ahora mismo o cambio climático, que eleva a que, bueno, pois moitas veces aparezan plagas que nin controlamos e que antes non existían, que a situación climática de repente pois vais abaixo un cultivo ou non podes plantar este ano, por exemplo, houve no sector da horta, e nos outros sectores tamén, porque afecta a todo, non? Pero no sector da horta en concreto, houve moitísimas dificultades para plantar os cultivos para a horta de primavera porque choveu seguido, non? E, por exemplo, pataca de cedo, pois casi non houve pataca de cedo porque na maioría dos sitios non se pudo entrar na terra a poñer a pataca de cedo, non? Entonces, pois todo eso está, bueno, pois impactando, non? E, bueno, temos que un gran reto, non? Que é un pouco dar a batalla e ir, bueno, pois buscando alternativas e buscando formas para resistir a estas políticas tan agresivas e a estas condicións climáticas que son tamén consecuencia de unhas políticas moi concretas de desenvolvemento, non? Bueno, a soberanía alimentar é unha alternativa que se plantea a nivel mundial desde a Vía Campesina. A Vía Campesina é un movemento labrego internacional donde o Sindicato Labrego Galego forma parte desde a súa constitución no ano 93, non? Entonces, bueno, nos planteamos a soberanía alimentar como dereito dos povos a decidir sobre as políticas agrarias e alimentarias de acordo coas súas culturas e de acordo coas súas necesidades, ca necesidade da sociedade en xeral de cada povo, non? Entón, bueno, pois nesa perspectiva é no que estamos traballando. E isto nace ademais frente ao avance das políticas agrarias que están única e exclusivamente pensadas para as multinacionais, para o comercio internacional, sin ter en conta para nada nin os dereitos das persoas, nin as necesidades das persoas, nin dos povos. Entón, bueno, eso digamos que é o marco teórico da soberanía alimentar. E, bueno, nós estamos dando debate a nivel político para que as propostas de política agraria e mesmo as constitucións ou, como sería no noso caso, estatuto, recolleran nos seus enunciados o dereito do pobo á soberanía alimentaria. A partir de aí, desenvolver políticas nese sentido, non? Bueno, ese é, digamos, un pouco o marco xeral e o debate xeral. Desde o Sindicato Labrego Galego, as alternativas que estamos planteando de política agraria planteámolas nesa base, non? E que a prioridade, polo tanto, que vai en ese sentido, poder decidir como ciudadanos o que queremos no país en canto a agricultura e a alimentación e o dereito tamén dos labregos e labregas a producir a alimentación básica para a súa propia ciudadanía, non? E, bueno, neste marco, pois, estamos traballando e desenvolvendo experiencias ou proxectos que poderíamos chamar de resistencia que van axudar nesa batalla porque as políticas se enmarquen nun cuadro de soberanía alimentaria, non? Entón, bueno, aí hai moito traballo neste momento, non? Hai, pois, desde xente que se organiza para comprar produtos locales, para comprar directamente aos labregos e labregas, labregos e labregas que traballamos, nos organizamos e temos como perspectiva producir para os mercados locales, traballo nas institucións, no sentido pois, de negociar a posta en marcha de mercados labregos, de mercados
de produto local, de produto ecolóxico, bueno, un pouquiño, ese, non sei se me expliquei abondo, pero digamos que hai un marco teórico e logo dentro dese marco teórico e a falta de que as institucións poñan en práctica as políticas para que o pobo pode exercer o dereito á soberanía alimentar, pois eso, intentar pola base romper un pouco todas estas dinámicas que nos conducen pois eso a compra na gran distribución, os grandes supermercados, etc. Eu penso que a nivel individual é moi difícil conseguir un cambio xeral e que de repente a sociedade teña tome conciencia e camiñe carai. Porque, bueno, estamos no sistema que estamos e un pouco tú acabas de decir na pregunta, non? A política, enfócate carai. O cambio global e que todo o mundo teña acceso a unha alimentación sana, de calidade, local, no marco da soberanía alimentaria, vai vir por cando consigamos cambiar as políticas agrarias e alimentarias, non? Nese sentido, o outro son experiencias moi importantes que permiten a moitas pequenas fincas ou pequenas explotacións sobrevivir e que tamén, bueno, pois por outro lado, axudan a crear conciencia, porque o grupo de persoas que se organiza formalmente ou informalmente, a min dame igual que sea un grupo informal que sea unha cooperativa con estatutos e con reglas de funcionamento pois escritas, plasmadas nunhos estatutos, non? E eso é moi importante tamén para crear debate, porque vamos a avanzar na medida en que seamos capaces de ir ampliando o debate e ir bueno, pois contando cada vez con máis persoas que están de acordo con isto e que loitan por cambiar isto. É dicir, eu penso que as experiencias prácticas de resistencia son moi importantes, pero o cambio global para toda a sociedade vai vir polo cambio das políticas, non? E neste sentido, creo que é moi importante seguir dando a batalla e tamén nesta perspectiva para nós, para o Sindicato Labrego Galego, é moi importante as alianzas coa sociedade. Nós dámoslle moitísimo valor a poder traballar con outros colectivos en, pois eso, no, en definir e en buscar unhas políticas agrarias e alimentarias diferentes. Bueno, a ver, ese é un debate que no sindicato tense dado moitísimo, e non só no Sindicato Labrego Galego, sino a nivel europeo, no seno da Coordenadora Europea da Vía Campesina, porque tamén está en debate a política leiteira, evidentemente, non? Ahora mismo, unha das cousas que nos preocupa moitísimo é o abandono por parte da política leiteira europea do control da produción, non? A nós parecenos básico que se manteña o control da produción. Europa non pode producir máis leite do que se consuma a nivel interno e, se queremos, podemos negociar unha porcentaxe un pouquiño maior para, bueno, pois para cuestións de emerxencia, non? Que poda haber unha reserva para cuestións de emerxencia nun momento determinado. Pero o que non é normal é que, por un lado, esteamos importando soia e cereales dos países en desenvolvemento, co cal se está contribuindo a seguir perpetuando a fame neses países, porque se está quitando terra que teria que servir de base alimentaria para esas poboacións, e, por outro lado, que co excedente que se produce aquí esteamos inundando o mercado mundial e esteamos desarticulando, ademais, o que son as producións, o leite para a producción, para o mercado europeo, porque só o 10% da producción de leite vai para o mercado internacional, pero coa disculpa de facer políticas para estar presentes no mercado internacional, estáse desarticulando e estáse desprotexendo o que é a producción leiteira para o consumo, digamos, da Unión Europea, non? Entón, bueno, nese sentido, nós temos moi claro, primeiro, que hai que manter o control de producción, segundo, que ten que darse unha redistribución do dereito a producir entre os labregos e labregas, entre os labregos e labregas. Terceiro, que teñen que ser, as fincas teñen que ser o que nós lle chamamos de tamaño humano, é dicir, que haxa unha persona traballando 8 horas, teñen que ser fincas que unha persona ou dúas, as que formen parte desa finca, con un traballo de 8 horas, podan salir adiante con normalidade.
E despois outra cuestión básica é o precio, que ten que cubrir os costes de traballo e produción. E por último, e non menos importante, o modelo de produción. Nós pensamos que ten que desenvolverse en base á agroecoloxía, é dicir, ten que ser unha produción sustentable e en base a criterios agroecolóxicos. E logo, outra cousa importante para nós tamén é o desenvolvemento de pequenas industrias, de pequenos proxectos para a transformación e a comercialización do leite en circuitos máis cortos, non? E ademais, pois eso, transformar e, bueno, pois todos os derivados, ao ter todos os derivados e comercializalos en circuitos moito máis cortos do que está pasando agora mesmo. Bueno, o tema dos transxénicos, como sabedes, é un debate moi importante. A nivel, digamos, da sociedade da Unión Europea, hai estados moi críticos e que conseguiron parar moitas cousas. A nivel de gobernos me refiero, non? E claro, e iso está un pouco tamén moi provocado polas mobilizacións da ciudadanía, non? A nivel daqui do Estado español, bueno, o Estado español foi sempre unha coladeira dos transxénicos, incluso en Europa, en momentos onde había moratoria nos países da Unión Europea, o goberno español non estaba aplicando esa moratoria. A nivel social, bueno, pois hai tamén un sector moi importante da sociedade aquí en Galicia e tamén no Estado en contra dos transxénicos. En Galicia temos a Plataforma Galega antitransxénicos e a nivel de Estado pois hai distintas plataformas que, bueno, pois que traballamos coordinadamente en momentos pois cando a situación o require, non? Como afectan, por onde entran? Bueno, a nivel dos transxénicos, eu creo que a nivel dos impactos na sociedade podemos falar de tres grandes aspectos, non? Un é a biodiversidade, a pérdida da biodiversidade. A través das patentes, non? Manipúlase xenéticamente as sementes, a empresa patenta é propietario desa semente e logo quen queira reproducir esa semente ou un animal incluso, porque tamén hai vías, non? Porque mentre exista unha lei que permita a patentación dos seres vivos, pois podemos encontrarnos con especies vexetales ou animales, non? Entonces, e que a partir dai todo mundo teña que pagar esa patente, non? E que non poda sementar sin depender desa industria. Por tanto, hai tamén unha dependencia, a parte da biodiversidade, hai tamén unha dependencia desas multinacionales. Outro aspecto importante é o que ten que ver coa saúde, non? Está cada vez máis demostrado que os transxénicos cada vez pois, descúbrense máis impactos a nivel de saúde, alerxias e outros problemas e iso é unha preocupación importante, non? Que os alimentos sexan sanos e sexan saudables, non? E digamos que hai un terceiro aspecto que é tamén o da capacidade de decisión, porque a ciudadanía non ten ningunha posibilidad de decidir nada. Nós non necesitamos máis transxénicos, nós non temos ningunha falta de transxénicos. A naturaleza ten os recursos suficientes como para que podamos producir unha alimentación libre de transxénicos. O que pasa é que as empresas sí que teñen interés en poñer no mercado uns produtos novos cos que controlar e ao final, eso, sin decisión ninguna, solo en función do que eles queren poñer, non? Entón, eu creo que son argumentos suficientes como para que a población nos preocupemos e digamos, bueno, hasta aquí chegamos, non? Isto non o queremos para nada e, ademais, hai un aspecto que nos pensamos que se debería reivindicar desde toda a ciudadanía, que é o principio de precaución. Xa, sin ir a máis planteamentos e a máis debates de fondo, ten que sempre prevalecer o principio de precaución. Mentre non se poda demostrar que un alimento ou un producto é seguro para as persoas e para o medio, non se pode permitir que se poña, que se plante libremente ou que se poña nas nosas mesas, non? E eu creo que é unha cuestión ben sencilla e que deberíamos, pois, todo o mundo decir, bueno, pois, hai que ir a conseguir, por o menos, este obxectivo mínimo, non?
A ver, eu creo que temas como dos incendios é un problema que vimos padecendo desde fai moitísimos anos. Vemos que, a pesar da cantidade de diñeiro que se está gastando para apagalos, non hai maneira de apagar o lume, porque está claro que, no, independentemente das causas que leven a plantar o lume, se o medio rural está abandonado, se non hai labregos e labregas traballando e mantendo o territorio, cando prende o lume, non hai cartos que o consigan apagar, porque propágase dunha maneira pois increíble, non? Entonces, bueno, por outro lado está o tema da minería, que evidentemente é unha cuestión tamén de entregar o territorio ás multinacionais. Incluso pues, é moi preocupante, porque parece que a nivel da política da Xunta de Galicia parece que está totalmente, xa prescíndese da actividade agraria, prescíndese do valor económico que aporta a actividade agraria á sociedade, ao país, e prímase o que poden ser os intereses das transnacionais, e de alguna maneira o que se intenta é poñer a terra, o territorio, a disposición deses proxectos das transnacionales, non? Eu creo que, afortunadamente, a sociedade está respondendo. A min pareceme que todo o traballo que se está facendo desde as plataformas co tema das minas, desde contraminación, creo que é un traballo moi importante e creo que está empezando a dar froitos. É que non se plasmaron solo na manifestación que houbo recientemente, numerosa, non, que senón que se plasma tamén no traballo dos veciños e veciñas cada día, de ver pois, como se no Sindicato Labrego Galego, por exemplo, levábamos como 8 ou 9 anos facéndolle frente a unhas minas de Seixo na Terra Chá, por exemplo, que afectan a 5.000 hectáreas de terreno agrícola. Logo, digamos que así a nivel popular salió o tema de Corcoesto, que foi moito máis coñecido a nivel social. E, bueno, pois, desde distintos sectores que estamos preocupados e traballando contra eses proxectos das minas, fomos capaces de articular resposta coordinada e conxunta, e, bueno, e estáse, de alguna maneira, está empezando a pararse cousas, non? E a min eso pareceme moi importante. E logo, como alternativa, bueno, eu creo que ningún país vai ter desenvolvemento económico se abandona a actividade agraria, se abandona a súa agricultura. Entón, desde este planteamento, pensamos firmemente que para que Galiza teña futuro hai que pensar seriamente no desenvolvemento da actividade agraria, en exercer o dereito á soberanía alimentaria e desenvolver toda a capacidade produtiva que temos para, en primeiro lugar, alimentar a nosa propia ciudadanía. Nós neste momento temos unha gran dependencia alimentaria do exterior. E non hai máis que ir onde se compra masivamente. Cómprase masivamente nas grandes superficies. As grandes superficies nutrense da gran distribución, que ven, pois, de non importa de onde. E os alimentos que poñemos na nosa mesa, os básicos. Eu non estou dicindo que non teñamos que comprar café a miles de quilómetros se queremos tomar café, pero tamén haberá que pagalo a un precio xusto, non ao precio que estamos pagando o café na gran superficie, non, ou cacao ou calquer outro produto. Pero que alimentación básica da ciudadanía galega temos que producila no país. E iso, a partir de aí, xeneraríanse moitísimos postos de traballo directos e indirectos. Estaríamos tamén aforrando moitísimo diñeiro público no lume. E logo teríamos unha contribución moi importante para manter todo o sistema público de servicios que temos, porque habería xente traballando no país, cotizando e mantendo, en definitiva, a vida no país, non? Entón, eu creo que iso é básico. Ou planteamos abordar, darlle a importancia que ten a alimentación, porque a alimentación é a cousa máis importante que facemos cada día. Sin aire, sin auga e sin comida non vivimos. Sin auga e sin aire non hai comida, pero sin comida non, tampouco hai vida, non? Para as persoas e para os animais, non? Entonces, eso para min é básico. E a partir de aí, é a partir de onde podemos articular e crear un desenvolvemento sostible e racional do país. E logo podemos falar de todos os intercambios que queiramos, non? Pero hai que asentar as bases.
Bueno, pois eso, a ver, o tema da, digamos, do traballo e da participación das mulleres xa foi un proceso, non? Eu cheguei á Secretaría Xeral do Sindicato no ano 89, en aquel momento, pois, éramos moi pouquiñas mulleres as que estábamos participando nos órganos de dirección do sindicato, non? En concreto, na executiva, a nivel de executiva, era eu a única muller que había. De todas formas, xa había inquietude, non? Dende máis ou menos mediados dos anos 80, empezamos a ver formas de na que as mulleres que estaban nas casas e que participaban no sindicato eran os homes, empezamos a ver formas de que para que as mulleres se animaran e empezaran pois a xuntarse e a participar en cousas que poideran ser do seu interés, non? Entón, bueno, un pouco o que fixemos foi organizar actividades dirixidas a mulleres con temas de interese sobre, bueno, pois saúde, participación, bueno, en cada momento un pouquiño sobre os temas que nos parecía a nós que eran importantes para nós, para as mulleres labregas, non? Bueno, a partir de aí fomos andando un camiño, a finales dos anos 80 atopámonos con problemas importantes na Seguridade Social Agraria, non? Que había tesourerías que non admitían dar de alta a mulleres labregas que, a pesar de ser elas as que traballaban na finca, estaban casadas con homes que traballaban fora da explotación e ganaban máis que a elas, non? Entón, claro, a lei era neutra, afectaba a todo o mundo, pero na práctica a quen afectaba eran as mulleres porque os que normalmente traballaban fora eran os homes. Entón, bueno, aí empezamos a articular medidas de presión, recurrimos aos tribunales, aos xulgados do social, fomos gañando casos. Logo veu outro tema tamén que nos, bueno, que tamén nos fixo reflexionar, o tema de que non se permitía transmitir a titularidade das explotacións de pais e nais a unha filla que estuvera casada con un labrego que era titular de outra explotación. Entón, bueno, iso todo levounos a plantearnos xa seriamente constituir a Secretaría das Mulleres como un órgano de reflexión, de análisis das políticas agrarias, como nos afectaban as mulleres. E, bueno, a partir de aí tamén empezamos a ver que a reflexionar colectivamente de que éramos mulleres e que estábamos tamén discriminadas por o feito de selo igual que o resto das mulleres en xeral, non? Entón, bueno, pois todo eso levounos a traballar en tres frentes, non? Un, a loita polos dereitos das mulleres, que normalmente facémolo sempre, intentamos facelo en alianzas con organizacións de mulleres, co feminismo. Dous, a formación para vencer toda esta carga que traemos de que non valemos, de que non sabemos, de que non podemos, de que xa están os homens, bueno, todo isto que se nos inculca desde que nacemos e que iso é o que nos vai permitir logo tomar decisións e tomar a decisión de participar, de estar nos sitios que nos corresponde. E o terceiro aspecto no que traballamos foi o interno, non? O de intentar tamén dentro do propio sindicato ocupar o 50% dos espacios que nos corresponden, non? E ese foi, digamos, un pouco todo o proceso que empezou fundamentalmente a mediados dos 80, pero que, digamos, que o feito de que unha muller accedera á Secretaría Xeral do Sindicato e que, ademais, houbera pois perspectiva feminista logo, pois creo que axudou un pouquiño a favorecer todo este proceso, pero é un proceso e manténse, dase, gracias á participación e a formación do grupo de mulleres, non? Dentro do propio sindicato, porque senón non se avanza neste eido, non? Eu creo que hai moitos anos, ou hai, eu que sei, igual hai 10 anos atrás, ou 15, igual había moito recelo, non? Entre digamos, o feminismo e as mulleres labregas. E un recelo máis ben por descoñecemento, por parcelación, non? Cada unha estábamos traballando nos nosos ámbitos e logo hai moito interés por parte do poder, de manter ese, digamos, eses tópicos donde as mulleres feministas se presentaban no medio rural como
bueno, pues as mulleres que querían romper todo, as familias e non sei que, non sei canto, e as mulleres labregas ou as mulleres que vivimos no medio rural se presentaban nos ámbitos feministas como as mulleres conservadoras que queremos manter a familia tradicional, que queremos manter todo como está, non? Eu creo que desde sempre houve mulleres de todo tipo no ámbito máis urbano e no ámbito do medio rural, e que bueno, o feito de encontrarnos, e aquí a nivel galego, eu creo que foi moi importante cando se organizou o encontro da Marcha Mundial das Mulleres, o encontro internacional no 2004, creo que foi, se non lembro mal, non sei, a data igual me baila un pouco, pero por aí debeu ser por 2004 ou por aí. Eu creo que foi moi importante, porque eso permitiu-nos coñecernos e permitiu-nos traballar xuntas. E, de feito, o Sindicato Labrego, a Secretaría das Mulleres do Sindicato Labrego Galego integrouse na Marcha Mundial das Mulleres, aquí, a nivel galego. A nivel internacional, a Vía Campesina e a Marcha Mundial das Mulleres tamén teñen unha alianza, pois, moi importante, non? E de moito traballo conxunto, e eu creo que, vamos, a Marcha Mundial e con outros colectivos desde a Secretaría das Mulleres, neste momento penso que traballamos prácticamente con todos os colectivos que hai aquí. De feito, participamos o ano pasado na movilización que se fixo con a ocasión do 8 de marzo contra toda a precarización que vivimos, non, as mulleres. Estuvemos participando nesta última e máis reciente convocatoria por, bueno, por a modificación da lei do aborto, e bueno, eu creo que temos que seguir traballando conxuntamente, e que é a maneira tamén de avanzar, e que nos temos moito que aportar unhas ás outras. Eu creo que nos aportamos moito unhas ás outras, non? A ver, eu creo que dá moito que facer aínda, eh? Eu creo que hai un avance importante das mulleres, que efectivamente hai os compañeiros que están participando tamén con nós nos mesmos espacios e nos órganos de dirección. Creo que non hai así problemas, que as cousas van ben, pero bueno, de vez en cando, se a garda non está permanente, sempre poden xurdir aspectos, bueno, pois que teñen que ver co pensamento machista, non? De feito, desde o meu punto de vista, houve algúns momentos de dificultad, nos podemos decir un par de momentos nos 6, 7 últimos anos, que, aparte de outras connotacións, algo de machismo tamén tiñan, non? Por parte de algún sector, pero sí que é certo que hai compañeiros que teñen moi asumido esta forma de traballar, bueno, pois máis horizontal, máis, e que sí que é posible tamén, porque tamén os compañeiros, pois hai un avance, non? Porque senón habería unha guerra permanente, non sei o fácil que sería. Ahora, eu tamén teño claro eso, que o que se consigue para as mulleres, as conquistas, con moitos anos de loite e de traballo, se se baixa a garda, pois pode caer moi facilmente tamén. Eu sempre dixen que non me gustaba nada o tema de líder, nin de liderado, non? Para mí sempre foi unha responsabilidade. Eu, personalmente, desde que me tocou no seu día asumir o papel de secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, sempre o vin como unha responsabilidade, non? E unha responsabilidade ademais colectiva, que a min me tocaba ese papel que estaba instituído como, digamos, pois levar a representación pública do sindicato, pero que o traballo e as decisións e as ideas eran colectivas, non eran miñas, non eran dunha persona. Entón, eu creo moito neso. Despois xa o debate de si ten que haber personas en concreto que lle toque facer esa representación, ese papel de representación pública. Eu, a verdad, é que no sindicato non o temos dado, e eu non teño participado personalmente neses debates. Ahora, o que sí creo firmemente é que é unha cousa colectiva, eh? E eu sempre o vivín así, e sempre o interpretei así. Eu non creo nas organizacións onde hai unha persona que manda e decide e
todos os demais, pois digamos que teñen que facer o coro, non? Entón é un pouco que eu opino con respecto a eso, e no sindicato foi un pouco que, bueno, un pouco que vimos facendo nos últimos anos. Os acertos son colectivos e os erros son colectivos. A experiencia a nivel agrario para nós é moi clara, non? Nós pensamos que hai que seguir traballando e participando a nivel internacional, non? Hai, e a maneira de aunar todo o pensamento que temos, por exemplo, a nivel agrario, da xente que queremos unha agricultura en mans de labregos e labregas, unha agricultura baseada na agroecoloxía e unha agricultura ao servicio da ciudadanía, da sociedade, non? No, para nós foi unha experiencia moi rica, moi enriquecedora, donde as outras organizacións dos distintos países do mundo que forman parte da Vía Campesina teñen moito que aportar, nós tamén temos moito que aportar e donde colectivamente ganamos moito, non? E donde é un espacio, a Vía Campesina, donde como país, como Galiza, podemos traballar sin ningún tipo de problema, non? E que ademais por nos permite eso, o que tú decías, me comentabas na pregunta, non? De dar a coñecer este país que moitas veces pois non se conoce nin a cultura, nin a posición que poda haber da xente que nos sentimos galegos, que sentimos Galiza como unha nación, pois en moitos dos nosos compañeros e compañeiras de profesión que comparten o mismo proxecto de modelo agrario, non, e alimentario. Entón, bueno, para nós foi unha experiencia moi importante e penso que temos que seguila cultivando e seguir traballando. E ademais neste momento onde as decisións cada vez se toman máis lonxe de nós, porque as decisións, bueno, en Galiza, Estado Español, Europa, pero agora xa estamos na Organización Mundial do Comercio, xa son, cada vez tómanse máis lonxe e son decisións que logo nos afectan no noso día a día e que temos que ter alianzas fortes tamén entre os propios labregos e labregas, pero tamén con outras organizacións sociales para facerlle frente. E, bueno, nós creemos firmemente neso e pensamos que hai que seguir dedicando tamén tempo a eso. Que pasa? Que neste momento a persecución que hai sobre as organizacións é moi forte a todos os niveles, desde pois eliminar recursos hasta a persecución de todo tipo e, bueno, tamén agora mesmo tamén hai que meter moitas enerxías en sobrevivir dentro do propio país, non? Porque tamén a propia base, polo que falábamos antes, polo empobrecemento, por ter que traballar cada vez máis, estamos con moitas dificultades tamén para dedicar tempo ao traballo social, non? Entón, bueno, pues estamos nun momento de dificultad, pero, bueno, pero temos que seguir prestando atención tamén ao traballo e á participación internacional. A política agraria común é, como a súa propia palabra dice, son o conxunto de medidas que afectan á produción agraria e que afectan aos alimentos, porque dependendo de se as políticas son dunha maneira ou doutra, os alimentos tamén se producen dunha maneira ou doutra, e que, bueno, pois, donde tamén se deciden, máis que decidir exactamente, se deciden, sí, se poñen as condicións que despois conlevan a que os precios dos produtos agrícolas cada vez sean máis baixos, as decisións que co diñeiro que se fomenta se un modelo de producir ou outro, podías estar fomentando a producción en base á agroecoloxía, pero non estase fomentando en base ao modelo, bueno, aos intereses da agroindustria, e despois hai cousas concretas que se deciden, bueno, pois, por exemplo, decídese de desmantelar a protección da produción agraria, e decídese, por exemplo, a liberalización dos mercados agrícolas, decídese o que lle chaman, entre paréntesis, libre competencia, e iso, ao mesmo tempo, como iso trae consigo unha desarticulación dos precios dos produtos agrícolas, ao mesmo tempo, pois, falase de parches, de axudas, para paliar esa caída, para paliar supostamente esa caída dos precios, que nunca, nunca se palía. E ao final, o que nos están presentando á ciudadanía é
que os labregos e labregas recibimos moitas axudas, que non temos que queixarnos, que a sociedade está pagando moito para iso, cando en realidad o que estamos pagando a nivel da sociedade é as multinacionais, porque con esas subvencións as multinacionais teñen un produto, unha materia prima moi barata, coa que comercializan, coa que ganan diñeiro, os prezos ao consumo mantéñenos altos e a ciudadanía pagamos dúas veces, pagamos no precio e pagamos na axuda. Nós que defendemos? Nós defendemos que as axudas, non, é dicir, que a renta, a remuneración do traballo dos labregos e labregas ten que vir vía precios, ten que haber un precio que cubra os costes e o salario de producción, que as axudas teñen que ser única e exclusivamente para apoiar a instalación das fincas e para apoiar as que las zonas que por clima ou por orografía teñan máis dificultades, por exemplo, manter zonas de montaña, que a xente da montaña, pois, o que non pode ganar, digamos, porque orográficamente ou climatolóxicamente non está nunha zona favorecida, que se lle compense a través da axuda pública para manter ese territorio vivo e ese territorio ocupado e conservado, non? Ese é o que nós reivindicamos da política agraria común, e que a política agraria común pois poña medidas para que haxa precios e, en definitiva, que sirva para regular un pouco, pois eso, a protección. Nós demandamos a protección e nós pensamos que todo o país ten que ter dereito a protexerse da invasión dos produtos das transnacionais a precios por debaixo dos costes de produción. Bueno, pois todo eso era o que tiña que... Son normas da política agraria, esas e moitas outras, non? Regular que, o que falábamos antes, que quen ten a prioridade de producir a alimentación para un pobo, né? Todas esas cousas teñen que vir por a vía da política agraria. O que pasa é que neste momento é un instrumento nas mãos das multinacionais, entón, cando hai que falar de axudas, por falarse de axudas, po cemento. É dicir, houve un momento en que se podía... había axudas para, moitas axudas para, por exemplo, facer sociedades, né, entre distintas explotacións labregas, e vendían ya moto de que se tiñan que asociar para ter máis tempo libre, para ganar en calidad de vida. Eso sí, todas as construccións que tiñan non valían para nada. Había que facer grandes naves para meter as vacas todas xuntas, non sei que, bueno, meteuse cantidade e cantidade de diñeiro en cemento. Ao final, a conclusión cal foi, bueno, pois que sí, que houve algunha xente que efectivamente con esa asociación pois pudo mellorar algo en calidad de vida, pero houve moita outra que o endeudamento para facer esas novas construccións que se lle requerían foi tan grande, metemos tanto diñeiro público neso, e o endeudamento foi tan grande que ao final, máis que ganar, ganar tempo libre, foi traballar aínda máis, cando podíase ter feito de outra maneira totalmente diferente, que era apoiar a formación de personas de sustitución para que cando pois quixeras coller ou poideras economicamente coller unhos días, ter personas formadas que lle poideras dar emprego na propia comarca, para facer unha sustitución hoxe nunha finca, mañá noutra ou tal. Son maneiras de gastar o diñeiro público que se mete na política agraria. Dunha maneira foi para os bancos, polo endeudamento de moita xente, e para o cemento, e de outra maneira iba para xenerar postos de traballo e non seguir pois facendo máis construccións cando temos construccións de sobra, non? Por decir algo, por poñer un pequeno exemplo, non? Eu creo que nos países do sur, evidentemente, as loitas agrarias teñen moito peso e teñen moita incidencia nos outros movimentos porque aínda o mundo rural ten un peso e o campesinado ten un peso moi importante a nivel, siga habendo moitos labregos e labregas, non? Aquí deuse un proceso onde cada vez somos menos, porcentualmente cada vez pintamos menos e hai unha desaparición moi forte do que é as explotacións agrarias, do que son os labregos e labregas. Como podemos unificar todo iso un pouco? O que xa creo que comentei en algún momento da conversa que estamos tendo, non? Que é as alianzas. As alianzas entre os distintos colectivos. Eu creo que é unha cultura... Aquí tamén hai moitos anos, cando a loita da cuota empresarial. A loita da cuota empresarial
pois foi unha loita moi apoiada e moi respaldada nas cidades, foi unha loita moi, moi sentida. As Encrobas, por exemplo, Baldaio, foron loitas moi, que saliron do mundo, do ámbito rural, e que foron moi apoiadas naquel momento por a mocedade e no mundo urbano, non? Neste momento, a nivel agrario, eu creo que se están dando cousas importantes, que hai debates importantes, e eu creo que sí, que está empezando a haber esa, outra vez, esa comunicación, pero vai ser un proceso tamén. E así, que se, pues, eu que sei, o que falábamos antes de plataformas como pues, o traballo que facemos, pues eso, para a convocatoria da manifestación do aborto, o tema das minas, é dicir, hai toda unha serie de cousas que se está empezando a traballar e facer cousas. O tema da débeda que se está traballando, pues, o Sindicato Labrego Galego forma parte tamén dese grupo, de colectivos que está traballando a débeda. Bueno, eu que sei, pouco ya pouco. Cando falamos deste tema, a ver, eu creo que un país ten que estar cohesionado e ten que haber intercomunicación e ten que haber unha base labrega importante para xenerar alimentación. E eu creo que o que non ten que haber é este divorcio, e este urbano por un lado, rural por outro, é dicir, vivimos, é dicir, o mundo, as cidades, pois, teñen unha forma de organizarse e de vivir que non sei se é a máis adecuada tampouco, porque igual tamén tiña que haber un debate importante de que tipo de mundo urbano queremos. E no mundo agrario, eu creo que o que nos falta ahora mismo, son moitos labregos e labregas producindo a alimentación básica do país, e producindo en base á terra. E o que nos falta ahora, o que nos sobra ahora mismo, son terras agrarias forestadas, habería que levantar moitísima forestación, e iso ten que ter un debate importante a nivel social, e a ciudadanía no seu conxunto ten que entendelo, e ten que entender, e aí un pouco a mellor é donde hai, pois, moitas veces, o gran alonxamento, non? É dicir, a ciudadanía ten que priorizar na alimentación. Si acabamos asumindo que temos que priorizar na alimentación, temos que chegar á conclusión de que a terra ten que ter un fin social, e que non pode ser, que se poda facer a nivel privado que a cada un nos dé a gana. Ten que estar controlada como pode estar, se é que está, o urbanismo. De alguna maneira, mellor ou peor, non se pode facer o que lle dé a gana nunha cidade, pois hai uns planes de urbanismo, mellores ou peores, que hai que respetar. Bueno, pois a nivel agrario igual, e eu creo que iso é un debate que a sociedade ten que dar, e que non se pode priorizar a terra para as minas, ou que non se pode priorizar a terra para os eucaliptos ou para os eólicos, non? E eu creo que primeiro hai que dar eses debates, e eu creo que aí sí que chegaremos a unha sociedade normalizada donde cada un este no espacio que lle corresponde, respetándose e sabendo perfectamente o valor que ten cada quen, non? Porque é que senón eu non o vexo, eu vexome así, non? E eu creo que un pouco todo o tema das alianzas, o intentar chegar con estes debates ás cidades, pois no fondo vai nese camiño, non?